Bueno, xa estivermos repartindo por aí un agasallo cortesía da Asociación de Amigos do Liño, unha cousa sempre moi creativa, con marcapáxinas para meter as gafas, así, bueno, danlle moito chícharo por aquí. E o alcalde, vedes que faltou, acabo de ver o tenente do alcalde entrar, co cal imagino que pronto nos chegará, estamos facendo así un pouco de tempo, mentras non chega. Isto é un preámbulo, xa está aí. Bueno, en primer lugar, moitísimas gracias a todo o mundo por vir a este acto que está quedando precioso, polo menos no deseño. En primeiro lugar, benvidos aquí, os que me acompañan, todos, e a vos tamén, obviamente. Vexo por aí moitas caras coñecidas, caras que representan diversos sectores da Costa da Morte, e a verdade é que eu non vou a falar, obviamente, do liño e das súas aplicacións industriais, porque a xente que vai a facer uso da palabra despois de min sabe moito máis deso. Eu vou vos a falar do que representa para nós, do que representa para un concello como Dezás, para un concello pequeno, para un concello rural, unha oportunidade deste tipo. A verdade é que todo isto comeza desde conversas que tivemos desde a Asociación de Amigos do Liño, aí Carmen, que sempre dá a vara co liño, desde fai moitos anos, sempre, como unha actividade artesanal, unha actividade que hai que recoller, ela recolliu para ter memoria dela e seguir avanzando cara ao futuro. Pero a raíz de aí, tamén falando coa universidade, contactamos con diversas persoas que estaban no campus de Ferrol, no campus industrial, e a partir de aí ven a idea de intentar unir unha actividade artesanal, como o liño, con unha actividade a maior escala industrial, con procesos industriais a maior escala que representan unha oportunidade, obviamente, para un concello como o noso, e xa non digo concello, sino para toda a Costa da Morte. Entón, se fala de emprendedores, de moitas cousas. Nós estamos a falar de darlle a unha actividade artesanal, darlle unha dimensión industrial. A verdade é que no encontro que tivemos o ano pasado nas Torres do Allo, quedei moi impactado, moi impresionado por unha información que nos trasladaban, de que China era o maior produtor de liño do mundo e o maior importador ao mesmo tempo. Entón, cando un xigante dese tipo necesita liño e está traballando co liño, a verdade é que é importante, e é importante como proceso industrial. E despois tamén pensaba, e por que non? Coñecemos grandes firmas, grandes fábricas, incluso multinacionais, que empezaron desde abaixo, desde moi abaixo. Empezaron con procesos pequenos e daí foron se expandindo pouco a pouco. Eu non digo que cheguemos a eso, pero non estaría mal que este sexa o comenzo de unha andaina que vai ser longa, que vai a ligarse tamén co Parque Científico e Tecnolóxico que estamos a facer e a desenvolver, e sería consugar estes tres factores, a industria, o liño como actividade artesanal e a investigación en ese Parque Científico e Tecnolóxico. E este é un encontro máis, é unha xornada máis que pode propiciar eso, un encontro de ideas, como dixen antes, entre diversos profesionais e tamén, vos, obviamente, que podes participar e vades a participar. Nada máis, decir simplemente que estou moi contento e moi orgulloso de que esta xornada se celebra aquí, dar as grazas ao Consello da Cultura Galega, obviamente, porque un dos organizadores desta xornada, e pouco máis. Decirvos que este Concello, obviamente, ten moitas cousas para ver, quer dizer, as próximas que veñades, inda que, vexo que moita xente xa o coñecedes que sodes da comarca, entón, non vos vou a decir que visitedes a Costa da Morte, porque xa, moitos deles vivides aquí e coñecedela moi ben, pero, para os que nos acompañades, que sepades que sodes benvidos nesta comarca e neste Concello. Moitas grazas. Ben, bo día.
Moitas gracias. Bo día, naturalmente un saúdo agradecido a todos, non somente os meus compañeiros aquí na tribuna, sino realmente é sempre emocionante chegar a un sitio e atopar tanto público para asistir ás xornadas que tamén son mostro tamén da forza que ten unha comunidade, non somente do interés que pode suscitar aquilo que nos programamos, sino tamén da propia forza da comunidade que o recibe co impulso e que fai que realmente teña a súa razón de ser, non? O título da xornada de hoxe é longo, extenso e creo que é suficientemente descritivo do que se pretendía. Vou non ler o liño e as iniciativas emprendedoras transformadoras. O sea, xa puxemos o acento no liño, puxemos o acento no de que hai un emprendemento e tamén de que hai un emprendemento que procura transformar unha realidade. E logo aínda hai un subtítulo Estrategia para un desenvolvemento sostible na Costa da Morte. Por iso tamén esta mesa está formada desta maneira, é dicir, por un lado está o Concello de Zas, representado polo seu alcalde, aínda que tamén o podía representar Jorge Mira, co seu permiso. Está a Universidade, neste caso a Universidade da Coruña, polas razóns que se acaban de expoñer tamén aquí, desa colaboración e dese contacto entre a industria, a investigación, os produtores, etc. Por tanto, tamén agradezo a Ricardo Cao que nos acompañe na xornada de hoxe, aínda que a Universidade no seu conxunto tamén podía estar representada por Jorge Mira. E o Consello da Cultura Galega, que me permito decir que son eu que me representa aí como presidenta, aínda que tamén podía estar representado por Jorge Mira, que é membro do plenario e ademais é o almadanzas de toda a actividade que nos convoca hoxe aquí. Naturalmente, saúdo a todos os convidados, tanto os que son locais, que están aquí a pé de obra, como os que nos acompañan vidos de outros lugares de Galicia, e hai que agradecer a todos, a eles, en primeiro lugar, o feito de que se desplazasen nunha mañá de sábado, espléndida, por outro lado, para estar aquí connosco, non? E ao público asistente, como dixen desde o inicio. No Consello da Cultura Galega, cada ano temos unha programación que se desenvolve en nunhas liñas que realmente comprenden toda a realidade circundante, pero que cada ano se sinalan, como que se escollen 4 perfis que se consideran estratégicos para ese ano. Cando fixemos a mediados do ano pasado as liñas para a programación do ano 25, unha desas liñas estratégicas será ese vencello necesario entre a artesanía e a industria, vencello necesario, pero tamén unha separación necesaria entre o que é realmente a artesanía e a industria, tamén cunha perspectiva que quería ser de pasado, de rememorar, de memoria dun pasado, pero tamén de poñer o foco no presente, poñendo foco, por tanto, no que era xa parte do noso patrimonio e o que é parte da innovación necesaria para que ese patrimonio se poida transmitir e ter utilidade no presente e no futuro. Pensando tanto nos sectores productivos como no impacto cultural que podía tamén proporcionar esa nova maneira de anovar ou de poñer sobre o presente, respetando, insisto, a tradición, esa artesanía. E todo iso pensando en que hai modelos para un desenvolvemento sostible. E iso pensando tanto en que iso intersecciona con outras liñas que nos traballamos que teñen que ver co patrimonio, que teñen que ver coa danza, coa memoria, que teñen que ver co intercambio de saberes, o saber científico, poñamos, e o saber comunitario tradicional, que ten que ver tamén con aproximacións a un turismo cultural que sexa aceptable para todos,
que teña que ver coa imaxe que se quere proxectar da Galicia actual, a Galicia moi arraizada no seu patrimonio, na súa tradición, pero tamén aberto aos gustos e sen perder nunca a calidade, nun desenvolvemento armónico que se pode producir en todo o territorio, non só no eixo atlántico, senón tamén no que queda ao occidente e ao oriente do eixo atlántico, en todo tipo de hábitats, pensando tamén en que hai moitas oportunidades de presente e de futuro no rural, se se saben atopar, etc. Diante desta liña que se poñía en marcha, non solamente con esta actividade, naturalmente, de seguida, Jorge tivo a idea de Liño, Costa da Morte, centro no Concello de Zas. E aí empezou a traballar para a xornada de hoxe, que le explicará mellor que a min. Zas, desa maneira, non sei se se enterará na China, pero Zas convertese hoxe na capital do liño de Galicia. Por qué? Porque, primeiro, queremos dar voz, queremos dar difusión, queremos mostrar unha realidade que xa se está a producir, con interacción de todas esas partes, da tradición, da artesanía, da industria, da investigación científica, etc. Porque creemos que as boas experiencias e os bons modelos e os bons exemplos hai que mostralos porque de maneira, cunha imitación directa ou indirecta, son exportables para outros lugares, para outras realidades, para outro tipo de agarradeiras coa nosa tradición. Esperamos que sexa de proveito, que disfruten e que vexan compensado estar aquí esta mañá soleada dos finais de maio. Moi bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, desculpas pola calidade da miña voz, que estou padecendo unha fonía dende hai uns días. Alcalde do Concello de Zas, presidenta do Consello da Cultura Galega, Jorge Mira, na túa calidade de membro do Consello, de cidadán ilustre deste Concello tamén, profesor, obviamente, da Universidade de Santiago de Compostela, colegas tamén das universidades de Compostela e da Coruña, amigas e amigos todos que estades hoxe aquí. É unha honra para min como reitor da Universidade da Coruña participar nesta xornada dedicada ao liño e as iniciativas emprendedoras, transformadoras, un tema que nos conecta co noso pasado, pero tamén nos proxecta cara a un futuro que se comentaba antes máis sostible e comprometido co territorio. O cultivo do liño, hoxe símbolo de innovación sostible, foi tamén testemunha dun tempo de abandono. No século XIX, moitas das nosas aldeas víronse obrigadas a deixar atrás os seus campos e os seus oficios, os seus soños, empurradas pola pobreza e pola falta de oportunidades. A emigración converteuse nun destino común. E xa que estamos no mes das letras galegas, no mes de maio, que está xa rematando, gustaríame tamén lembrar un dos xeitos como reflectiu Rosalía de Castro, esa dor no seu poema Pra Habana. Venderonlle os bois, venderonlle as vacas, o pote do caldo e a roupa da cama. Venderonlle o carro e as leiras que tiña, deixaron o sollo, coa roupa vestida. María, eu son mozo, pedir non me é dado, e vou polo mundo para ver de gañalo. Galicia está probe, pra Habana me vou. Adiós, adiós prendas do meu corazón. Afortunadamente, o liño, como outras labores do campo, non morreu, non quedou, digamos, orfa despois desa emigración e desa fuxida de algún xeito polas condicións de vida que tiñamos tamén na Galicia. E foi quedando en reductos importantes que están agora rexurdindo. Gustaríame tamén mesmo comentar nos anos 40 do século pasado unha velliña
que se chamaba Esteva, tecendo o liño pois no seu fogar, na súa casa, no regueiro, chamábase ali cerca da Fonte Nova, o que hoxe é o que chamamos agora polígono da Grela, na Coruña, ao carón da Coruña, que en realidade era a Grela, todo xunto, porque ven de agro, na parroquia de San Cristóbal das Viñas. Esa velliña moi lonxeva, tecendo o liño, e tamén alá, na súa casa, coas súas netas e sobre todo coas bisnetas, contáballe contos, cantigas a elas, e secábaselle a gorxa, como é lóxico de tanto falar e cantar, e pedíalles auga tamén. Amiguiña, traesme auga, dicíalle a miña nai. Ai si, abueliña, pero primeiro bebo eu, dicíalle ela. E viña coa auga e cantáballes cousas e contáballes cousas como algunha desas coplas adicadas precisamente á labor de fiar, como esta. Aí ven Pedro Chosco por riba da porta, dicindolle as nenas que pousen a roca. Vai, Pedro Chosco, vaite deitar, deixame as nenas que queren fiar. Ese fiar, tecer o liño, de entón, como digo, non morreu, foi pervivindo, e hoxe, con iniciativas como esta, temos a oportunidade de reverter calquer camiño. Podemos transformar a memoria en futuro, a tradición en innovación, e o abandono en esperanza. Desde a Universidade da Coruña reafirmamos o noso compromiso coa transferencia de coñecemento, o apoio ao emprendimento, aquí vaise falar tamén deso, o emprendimento rural e coa defensa do modelo de desenvolvemento que respecte a nosa identidade e o noso medio. A colaboración co Concello de Zas, con motivo das labores tamén do campus industrial, o noso título de grao e agora tamén un posgrao en xestión industrial da moda, o seu coordinador está hoxe aquí presente tamén, son xeitos de tecer esas relacións, tecer redes, porque na vida moitas das cousas importantes técense, como as redes tamén. Remato xa dándolle os parabéns ao Concello de Zas, o seu alcalde aquí presente, ao Consello da Cultura Galega e a súa presidenta, e a todas as entidades colaboradoras por facer posible este encontro, que sexa o inicio de moitas máis iniciativas que dean vida ao rural e recoñezan o potencial transformador da nosa tradición. Moitas grazas. Bueno, pois bo día. Estamos encantado de ver tanta xente representativa da Costa da Morte e de tantos sectores de sucaras pois por todos os rincóns, xente moi importante que fai que esta bisbarra sexa moi activa en moitas cousas. Os actos do Consello da Cultura Galega, bueno, primeiro vou saudar estimada presidenta do Consello da Cultura Galega, alcalde de Zas, reitor magnífico da Universidade da Coruña. Aquí vedes que o acto está quedando moi bonito, xa simplemente pola maquetación. Aí atrás hai unha especie como de exposición que ten que ver co liño. Isto está moi ben decorado e aquí notase a man dunha das persoas que fai posible que este acto se realice, que é Carmen Ribeiro e o seu equipo da Asociación de Amigos do Liño. Este acto é un acto moi coral, organiza o Consello da Cultura Galega, co Concello de Zas, pero co apoio tamén da Universidade da Coruña, e aí a man está en Braulio Pérez Astrai, que é o director asunto da Fundación Universidade da Coruña, e, dende logo, pois, en esas dúas pezas que acabo de mencionar, isto pois, non sería o mesmo, non? Trátase de buscar sinerxias, unha palabra así que mola bastante, así, moi moderna, pero disto vai. Hai un sustrato que é a tradición do liño, con epicentro por aquí, vale? E hai tamén un novo ingrediente, que é o Parque Científico Tecnolóxico da Costa da Morte, que é unha rara avis en Galicia, porque sería o segundo de Galicia. E, lóxicamente, ese Parque Científico Tecnolóxico ten que se nutrir de coñecemento académico, e aí, pois, a universidade máis tanxente, nunca mellor dito, temos aquí un ilustrísimo matemático, tanto el como os fillos, moi bons os tres, pero isto sería para outro debate, tanxente,
E a Universidade da Coruña pues, está collendo vantaxe, a mí xa me gustaría que fora de Santiago, pero a de Coruña realmente pues, está comendo esta área de influencia cada vez máis. Agora está chegando esa C. Entón, está barrendo a Universidade da Coruña bastante ben. Pero bueno, realmente sí, ¿no? Porque ese grao que tedes, reitor, pues, é un grao que encaixa moi ben co que se busca aquí na Costa da Morte. Por lo tanto, todos estes ingredientes postos no mesmo recipiente son necesarios para que se produza unha reacción química. Despois vai falar un ilustrísimo químico galego. Ese ilustrísimo químico sabe que hai que poñer os elementos para que reaccionen. E aquí, basicamente, estamos facendo unha cousa como de química social, que é poñer os ingredientes, todos estes que acabo de decir, non? A tradición do liño, o parque científico tecnolóxico, o know-how da Universidade da Coruña, a tradición de Carmen, a man de Braulio, para que todo iso reaccione e cristalice nun novo composto químico que esperemos que se bo, e que sexa o embrión dunha cousa que funcione ben para todos e que dende Zas, pois, en certo modo, se irradie para toda a Costa da Morte. Esa sería a idea. Digamos que por selección natural, cada zona ten os seus cultivos e ten as súas cousas, non? O sea, aquí, pois, o eucalipto non é natural, aínda que se puso artificialmente. Pero aquí o liño sí que é natural. E, de feito, no século XIX, como moi ben decía o reitor, que, por certo, que me deixou impresionado porque recita de memoria, porque eu me fixaba que non lía nin o papel. Tiña o poema, nin lía o papel. E, falando de poemas, pois, aquí hai un poeta moi coñecido, chamase Enrique Labarta Pose, que foi membro da Real Academia Galega, bueno, elixido. A presidenta, que é membro da Real Academia Galega, está chea de falar de Labarta Pose, pero teño que traer a Labarta Pose aquí porque Labarta Pose, no século XIX, nos poemas, describía as vestimentas da xente daquela época. E no século XIX a vestimenta era case toda de liño. E esa tradición que había no século XIX demostra que era algo natural o liño aquí, non? E, por lo tanto, a cuestión tamén se trata de que volva a ser natural. O programa que temos é un programa de moitísima altura e temos unha pequena baixa que é que a directora de GAIN, da Agencia Galega de Investigación, non pode estar aquí por un cúmulo de cuestións que lle fixeron imposible, pero vamos a ter unha intervención primeiro, vamos a ter dúas charlas. A primeira vai a vir a cargo de Francisco Javier Sardina López, que presentaría a continuación. Teremos un descanso, unha pausa, para café e para falar un pouquiño de todo, e despois intervirá Nuria Calvo Babío, que é catedrática da Facultade de Economía da Universidade da Coruña, e despois pecharemos cunha mesa redonda que moderará o alcalde, en o que participará Carmen Ribeiro, a presidenta da Asociación de Amigos do Liño, Manuel Escourido Calvo, que é unha persoa que, en certo modo, fai como de nudo que une moitas cousas, que é o coordinador do grao en Xestión Industrial da Moda da UDC, e Braulio Pérez Astrai, que é o director asunto da Fundación Universidade da Coruña. Espero que isto cunda ás persoas que asisten, pero, sobre todo, espero que todo o que de aquí saia e as sinerxias que aquí se xeneren, sobre todo o espírito que de aquí saia, acabe cristalizando que de eso se trata, non, Presidenta? Porque o Consello, que é un órgano definido polo Estatuto de Galicia, busca precisamente a activación, non solamente busca a celebración de actos, sino que busca que eses actos teñan unha consecuencia que deixen un pouso real, non? E, polo tanto, vamos a clausurar esta, mentras se senta aí Cheito, que acaba de chegar un pouco tarde, que preguntaba antes vamos a clausurar esta inauguración. Bueno, supoño que as autoridades entredemos aí, vouche pedir a ti que te levantes un pouquiño, e pasamos ao programa. Moitas grazas a todos.